Hoxe acerqueime ao barrio da Suburra porque teño que visitar a miña amiga Yulia, que leva un par de anos vivindo aquí. Hai tempo que non a vexo, e tampouco o seu home, Antonius, que é abogado e ten publicados algúns volumes de poemas. A Suburra é un barrio moi populoso e cheo de vida, no que viven os romanos máis humildes. Busco a ínsula de Yulia e Antonius, e logo, de moitas voltas, dou con ela. Non é moi alta, tan só 3 andares, nada que ver cos 5 ou 6 que teñen outras por aquí. Párome un pouco diante dela mirando para a fachada revestida de cascallo, con grandes ventás, galerías e balcóns adornados con macetas nas que as flores, xunto coas plantas trepadoras, dan un toque de cor e alegría, e tamén aportan o fresco tan apreciado nos meses de calor. Mesmo parece que no tellado aniñou algún pájaro. Acércomo un pouco e véñenme agradables recendos que non tardo en identificar. Vexo marmelos, uvas, melóns e outras froitas apetecibles. Teño que facer un esforzo para non mercar unhas mazás. Un pouco máis adiante, vexo pans cuadratino pristrino me faiseme a boca a auga co cheiro dese botelo mesas lucánica e tan apetitosas. Na esquina oposta boto unha ollada á taberna e chégame a voz do taberneiro que se atopa nun pequeno tugurio elevado ou pérgola que as fai ás veces de dormitorio para el, a súa familia e os dependentes se os hai. Tamén aquí cheganme aromas moi agradables, pois parece que están a servir comidas. Ben poden, polo que vexo teñen un bo forno. Subo por fin ao primeiro andar, no que vive a miña amiga e o seu home. Sei que é o piso mellor desta ínsula. Esta familia vive con bastante desafogo porque Antonius ten un bo patrón. Non é tan luxoso como a nosa domus, pero ten un certo parecido. Hai 2 cubículas, un triclinium, lararium, culina. Yulia está bastante contenta coa súa vivenda se a compara coas dos andares superiores. Os materiais de construcción son mellores porque o aluguer que o paga é maior. Segundo se vai subindo na altura van baixando os alugueres e a calidade dos materiais de construcción. Yulia convídame a tomar algo e compartimos no triclinium un platiño de olivas e queixo. Estamos moi a gusto porque grazas ao braseiro hai unha agradable temperatura. Seguro que os inquilinos do cenácula de arriba terán que tapar os ocos das ventás con algún taboleiro de madeira. Yulia dime que o segundo andar está dividido en 4 cenáculos. As familias que viven nestes cenáculos non dispoñen, dende logo, nin de tanto espazo, nin de tantas comodidades como hai na súa vivenda. Bastante teñen cun leito onde dormir, unha mesiña, un baúl no que agardar os seus escasos bens e alguna lampariña para iluminar que alimentan con aceite barato.
penso que será difícil vivir así, sen casi iluminación, calefacción, agua corrente e ningún tipo de hixiene, tendo que matar a fame nalgunha taberna ou caupona, asearse nos baños públicos ou aliviarse nas letrinas públicas, ou nalgún recipiente que poder vaciar pola mentá. E sempre co medo aos derrumbamentos e aos incendios, e penso tamén na tranquilidade da nosa domus fronte a todo ese ruido que chega dende a rúa. Xa o decía o poeta Xuvenal, que para poder descansar e vivir en Roma era necesario moito diñeiro para poder posuir unha domus. No terceiro andar tamén hai 4 cenáculos, e aquí a calidade dos materiais baixa considerablemente e as condicións de vida tamén, claro. A este non se accede por as escaleiras, que non chegan ata arriba. Os seus inquilinos teñen que agatiñar por unha escaleira de man, e é perigoso que empreguen fachos para ter un pouco de luz. Neste andar non teñen nin paredes divididas, creo que só dispoñen de cortiñas para dividir os cenáculos. Aínda que paguen menos alquiler, debe ser moi difícil vivir así. Non quero voltar a casa atravesando un barrio que, cando escurece, podría ser perigoso. Despídome de Julia e Antonius e baixo as escaleiras. Volvo a topar unha rúa enchida de xente e de ruidos, e venme á cabeza todas as queixas do poeta Marcial por todos os produtores de ruido, dende pedagogos a panadeiros, caldereiros, vendedores de todo tipo de cousas. Sinto mágoa pola miña amiga e polo seu descanso e apresuro os meus pasos cara a tranquilidade da miña domus.